Ola xente, son Pi e hoxe vou falar da miña viaxe polo mundo de buzo, non? Cando empecéi, como empecéi, as miñas como paradas, os meus laeiros e pois porque agora estou tratando de volver de buzar. Todo comezou pois co típico de cando és unha crianza que pois no colexio tes que facer traballos nos que tes que debusar ou simplemente tes que pois debusar porque queres, non? Porque tes aí lápiz, ceras e así. Entón, o rollo é que eu xa, dende que era así moi pois os meus debuxos non é que foran unha gran maravilla, que ver que diredes vos, pero a ver que eras pequene, quero dicir, obviamente, que cando ten esa idade fai así vos super bons dibuxos, pero no meu caso era un pouco como horrible, catástrofe, horroroso. Supoño que estaría agora pois amosando pois algúns exemplos pois por aquí de debuxos que facía eu cando teña, non sei, entre 3 a 7 anos máis ou menos, porque a verdade é que o meu estilo de debuxo non cambiou moito nese tempo. Facía literal as maus como margaridas, pero bueno. O punto que iso, eu realmente cando era pequene pois non debusaba, pero ás veces porque como que había que debusar, pero non era algo que se me especialmente ben, se incluso decía a miña nai como ai, bueno, sí, Pi, non te preocupes, non se pode ser bo en toda a vida, non? Pois, ata máis ou menos os meus 11 anos, os meus debuxos baseabanse basicamente en facer cousas de clase e non tiña moita paixón pola miña parte a idea esa de debusar, porque ademais, claro, canto máis crecía había que os meus compañeiros tiñan, sabían deseñar moito mellor que a min, entón era un pouco como, pois, non sei, non era tal cal envexa, pero si era como, ai, porque aínda que non debuxe ben, non podería polo menos non facer cousas tan como, non sei como dicilo, horrorosas, deformes, bueno, dese rollo, non? O que cambiou foi, pois, en 2015, creo eu, cando tiña 11 anos, entón foi en 2015, que atopei, pois, unha conta en DeviantArt. Bueno, primeiro en xeral, xa entre os 9 e 10 anos, volvíme como super friki, por decirlo entre comillas, de alguna forma. Comecei a ver moitos vídeos en YouTube, punto. Logo tamén, sobre todo, relacionado con cousas de videoxogos, como, ai, lembrades vos desas animacións de Mario, que era como Mario, pero como cousas de, así con humor adulto, non sei que, pois, diso tal, ou vídeos que tiñan cousas, non sei, que usaban Loquendo, ou vídeos que eran así como, non sei que, on crack, que eran moi populares nesa época, todo así, non? Entón, atopei unha conta de DeviantArt, así que realmente bastante coñecida, que fai, pois, debuxos sobre, pois, Mario, pois, tamén de Luigi, da Princesa Peach, de Daisy, ten así como unha especie de universo, teñen así unha familia e teñen fillos, entón tamén son as aventuras dos fillos, e bueno, ese tipo de cousas, non? Entón, de ver tanto, pois, esa páxina, sentínme como bastante inspirada e foi como, ¡buah! Que guai sería facer estas cosas eu, de por os meus deseños e non sei que. Entón, aí sí, comecei a debusar de forma máis seria. Bueno, seria, outra vez entre comiñas, non? Entón, pois, tamén non teño ningún debuxo, creo, bueno, si teño algún debuxo desa época, estarei pasando por aquí, eran, pois, a ver, eran mellores que cando tiña, pois, 4 poucos anos, pero como comprenderedes, pois, aínda, digamos, que estaba bastante verde, non? Que a ver, que tamén normal tiña 11, pero quero dicir que notase que o debuxo aínda, sabes que, faltábame bastante práctica, non? Eu, pois, aí, super feliz, super contente, aí, facendo cousiñas, bla, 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 e logo despois, como que xa dixei esa zona do de Mario, do de DeviantArt, non sei que, por outras cousas da vida, digamos, podemos resumilo en eu sendo un preadolescente sen moita idea de como funciona o mundo. Entón, pois, ao final deixei todo ese rollo e logo, como creo que un ano despois, máis ou menos, pois, si, finais de 2016, bueno, en 2016, así como tal, coñecín o videoxogo de Undertale, non? Entón, claro, eu aí flipadísime como, madre mía, este xogo é concepto non sei que, vendo gameplays, mirando fanart, fanfics creo que nunca lin de Undertale, pero bueno, básicamente buscando aí calquer contido fan, non sei que. Entón, claro, máis ou menos a fins de 2016, principios de 2017, creíme unha conta en Tumblr, que o mellor para vos non é unha rede social moi coñecida, pero na comunidade inglesa, pois, aínda que a xente di que xa está do sitio morto, realmente segue un montón de xente estando aí, pero bueno, é unha rede social que, pois, non sei moi ben como escribir, como que ti tes como unha especie de blog
entón como que ti pois publicas as túas cousas obviamente e logo podes como rebloguear, que sería como un retweet das publicacións dos outros e bueno, cousas aí, o sea, non é como Twitter, pero digamos que nalgúnas cousas incluso como de sociedade parecese bastante a Twitter ou incluso TikTok. Escoitei a algunha xente dicir que sabes que xa teñen algunha máis idade estiveron en Tumblr na súa etapa máis como na súa etapa de ouro, que foi máis ou menos 2012-2014, que TikTok a nivel como social parecese moito como era Tumblr nesa época, así que pois podedes imaginarvos como era a cousa. Farei algún día algún vídeo sobre cousas icónicas de Tumblr que aconteceron, que son como xa bromas a nivel da cultura do internet. Entón, pois iso, bueno, que Tumblr, para que vos fagades unha idea, a xente que segue aínda aí, tenlle como alcume de Hellsite, que sería como Rede do Inferno. Así que é todo un pouco, pois iso, caótico, dixémolo aí, non? Pero bueno, sí, que pois fixeme unha conta de Tumblr para subir como os meus deseños de Undertale e os meus deseños en xeral, que seguramente tamén estarei desando por aquí. E ademais, tamén nesa época pois tiña Wattpad e así, e fixeme moi amigue dunha persoa que pois que literal era como literalmente a única amiga así realmente como amizade de verdade nesa época, un pouco triste, pero bueno, que tiñamos conversas en WhatsApp increíbles, non sei que, era da Argentina, pero bueno, igualmente estamos falando aí polas na hora aquí en España ás 3 da mañá, non sei que, bueno, así. Entón, pois eu en Wattpad fixe como unha especie de fanfic de Undertale, pero nin sequera realmente un fanfic de Undertale como tal. É unha cousa que fago moito, eu como que teño o universo base que existe, non? O universo tal, e logo como que fago, como que imagino cousas que podrían ocorrer nese universo, pero que non teñen realmente nada que ver cos personaxes orixinais, ou como que cambio moito o sistema de magia, se ve un sistema de magia ou cousas importantes dese sistema ou dese mundo. Entón creo unha sensación un pouco estrana en que non se sente como se fose realmente un fanfic deste mundo, pero tampouco que se xa algo completamente original meu, entón unha cousa un pouco estrana, non? Entón, nesa época, eu quería, fixen este fanfic e eu quería debuxar, pois, deseños dos personaxes dese fanfic e cousas así, non? Entón, como eu, pois, a miña cámara do móvil era un pouco merda, entón facelo en tradicional non era plan, e tamén que quería facer cousas en digital, aínda que aínda non tiña tableta gráfica, facía pois deseños en pixel art, que tamén estarei deixando algúns por aquí, de algúns dos que creo que quedaron mellor desa época, e pois así, non? É dicir, representándose eses personaxes en pixel art, que tamén nese caso teña que facer deseños como moi básicos, porque digamos que non me daba por o meu talento, a miña capacidade, nin tamén por o medio no que o usaba, porque digamos que nas webs ou nas aplicacións nas que facía o pixel art tampouco deixaban, bueno, é como Paint, non? Calquera logo pode chegar a facer obras mestras con iso, pero digamos que así para o usuario promedio tampouco que dese moitas ferramentas. Entón logo, despois diso, iso pois en Tumblr, cos meus deseños, de Undertale ou de calquera outra cousa, aí facendo amigues, non sei que, tamén estarei deixando un montón de debuxos sobre a época e así, tamén deixando data de abaixo para que poidades ver máis ou menos como a miña evolución, para ver un pouco como ia. Facía as cousas máis que nada en tradicional, porque vía que en pixel art tampouco me daba tanto, pois dicía, bueno, non pasa nada, pois saco foto coa cámara, aínda que se veza un pouco raro, xa está. Ou logo despois, pois no Pinterest, que pois unha aplicación pois para debuxar, pois facía debuxos igual, aínda que co rato, que logo cando pensades como debuxaba ou como debuxo, pois coa tableta gráfica veredes unha grande diferenza, porque digamos que o rollo de usar o rato fai que non teñas a sensibilidade de con que dureza estás pois facendo o trazo, entón iso pois pode afectar bastante a como é o resultado final do debuxo, non? Entón, iso estaba eu por aí por Tumblr, non sei que, digamos que tiña aínda aí a miña paixón polo debuxo tal, debuxaba así de vez en cando, mandaba os meus debuxos, facía roleplays coa xente, e que madre mía, realmente boto de menos esa época, era todo como tan como de non a época en sí como histórica, pero eu como persoa, porque era como I am cringe but I am free, sabes? Es decir, eu realmente facía o que me daba puta gana e era feliz. Agora xa non tanto, pero bueno, estamos tratando de volver a estes momentos. Por iso teño este que era esta calne, sabedes? Entón, eso todo ben, non sei que, logo creo que máis ou menos por finais de 2017 deixoume o Tumblr, porque eu sou unha persoa que pode chegar a ser bastante inconsistente, como que teño a miña época de facer moito dunha cousa, que sabedes tamén que un pouco que me pasou co debuxo de unha época de ter unha cousa aí como obsesionada de madre mía, non sei que, esta cousa é o mellor do mundo, e logo, pois
pues simplemente un día parar e como pararse un día como que xa é como que va, non necesito isto e logo non volver a facelo na túa vida ata como 3 anos despois incluso. Entón, pois nese caso deixei un pouco o meu Tumblr atrás, non sei que, seguía habendo bastantes como youtubers que fan contido pois de como debusar, pero que tamén me pasaba era que ao mirar tanto esa xente e ver que claro, eles xa tiñan un bo nivel, xa eran profesionais, aínda que non o fosen a nivel de que fose o seu traballo, incluso a nivel de hobby, tiñan, pois, sabían moi ben o que estaban facendo, xa tiñan bastante tempo de experiencia e controlaban ben o rollo. Entón, eu, aínda que sempre dicían de non compararse coa xente, pois eu de forma como inconsciente, pois claro, a ver, se o único que ves, pois un pouco como ai, non, é que eu non chego a este nivel, é que non sei que, é que teño que seguir debusando, non? Pero claro, logo non seguía debusando porque a vida ou simplemente iso, falta de motivación. Entón, pois iso chegaba a facer como unha especie de espiral na que ao final non facía nada, pero bueno. Logo despois, en 2018, creo que era en 2018, fixen a miña conta de Instagram, que pois é primordialmente de debuxos, por iso non a teño pois ligada a esta canal de YouTube, tamén máis que nada porque levo sen subir nada como 2 anos, entón un pouco pois para que se esta conta está basicamente morta. Entón, nesta conta o que facía, como xa dicen, pois subir debuxos. Entón, pois tamén poderedes ver por aquí pois un pouco a evolución de como facía as cousas. Tamén dicir que todos os dibujos que vos vou mostrar foron feitos no Paint Tool 6 e, por exemplo, que estou facendo digamos que o programa que estou usando neste vídeo é pois o... Ai, espera, que agora non me lembro o nome. Bueno, igualmente creo que era Clip Paint. Bueno, deixarei o nome completo pois escrito. E basicamente, pois digamos que tamén iso fai como diferenzas, pois iso que estou usando nese caso, pois xa aplicacións distintas, pois cada unha ten as súas ferramentas concretas, ou para facer unha cousa tens que facelo de unha forma ou de outra. Por exemplo, aquí na que estou usando actualmente, por unha razón a difuminación é como máis forte, que iso tamén depende do pincel que uses, non? Pero como que en xeral é moito máis forte de como eran as difuminacións en Paint Tool 6. Entón, pois, dalle tamén o debuxo, pois, un acabado. Non teño moi claro a que quería ir con isto, pero bueno. O punto que, bueno, como veredes tamén por as datas, fun facendo cousas, pois, por 2020, así, pero logo, basicamente, non hai nada de 2021 e 2022, bueno, técnicamente hai algunha cousiña, pero apenas nada tampouco. Por qué? Porque, jaja, bueno, primeiro, bacharelato, que é unha cousa, e logo, pois tamén, como xa dixen antes, ese típico bloqueo de debusante, de artista, de ai non, é que non se me dá tan ben, non sei que, e ademais, claro, digamos que como que levei moitas etapas, é dicir, como que aínda que se comparamos incluso co que estou facendo actualmente, o meu debuxo mellorou bastante, como que realmente sinto que podo ir a dibuxar cousas moi concretas. Por exemplo, como que a miña zona de confort é debuxar mozas ou técnicamente mozos, pero xente con pelo longo en xerseis moi grandes, como é o caso do debuxo que estades vendo agora. Entón, creaban unha situación un pouco de ai non, pero é que se quero debuxar alguén sentado ou alguén de corpo completo, que tamén o fago, pero non é do que máis goste, pois ai non, é que se teño que debuxar isto outro, ou se teño que debuxar, non sei, outro tipo de persoa, ou se teño que debuxar alguén en camisola corta, ou se teño que debuxar alguén desta forma, porque ademais eu, neste tempo, aínda que non fixen debuxos por min mesma así de forma normal, ia e seguirei indo a unhas... non é un curso, pero sí como actividade de debuxo, de ilustracións de cómic. Entón, pois aí tiña que debuxar si urxía algo, non? Entón, pois, tendo iso en conta, pois aí sí que tiña como que, pois, experimentar máis e facer cousas máis novas que non está dentro da miña zona de confort. Entón, claro, cando facía, parecía que pasaba de debuxar como debuxo actualmente a debuxar como cando tiña outra vez 7 anos, que é normal cando hai algo que, pois, non debuxas moito. Pero sí que era unha sensación un pouco de ai non, estou vendo como os meus erros non quero nin velos, pois paso. Eu diría vos, se estades na mesma situación que a min, de que fagades o que debuxedes simplemente, aínda que se dentro da vosa zona de confort, aínda que nese caso sega debuxando a la que borra xente de pelo longo en xerseis moi grandes, da igual, o importante é debuxar e desfrutalo. E pois se cambia o vosso estilo a cada mes, está ben porque estades experimentando. Eu, por exemplo, teño dúbidas de incluso se quitarse a miña liña de arte, porque
en algún momento así ao final do vídeo veredes como queda o xusto este debuxo sen a liña do arte, veredes que pois se quitamos o feito de que o mellor queda algunha cousa en branco, creo que queda bastante ben. Entón, pois ás veces é simplemente experimentar, de ver como pôr a liña do arte, se pola máis grosa ou máis fina, se pola tamén con cores ou non, de que core neste caso, de como facer os ollos, de como facer o nariz, a boca, se iso cambia de personaxe a personaxe, cale a túa marca de estilo en xeral. É dicir, a idea é experimentar e facer o que queirades. Entón, tendo iso en conta, pois teño idea de seguir debuxando máis agora e de experimentar máis e de facer un pouco máis co que teño e co que fago e pois simplemente de desfrutar basicamente do que fago e esas cousas, aínda que iso, como dicen antes, esa de xente con pelo longo en ser 6. A idea é simplemente pois facer o que che guste máis e nese caso ir practicando, aínda que sea día a día, aínda que sea nese caso con toda forma de confort, porque será máis fácil pois practicar se na túa zona de confort, porque o que faz pois o que che gusta, entón podes experimentar dentro do que xa sabes que faz ben. E pois basicamente sería iso como meu consello de persoa que está nese momento. Bueno, agora poderías falar do debuxo, non? Porque pois basicamente estive neste vídeo falando todo o rato das miñas experiencias e como que basei un pouco de debuxo, pero bueno, falo agora un pouco del. Basicamente pois estes vendo como fago eu para debuxar e como fago pois coas capas e as cousas. Seguramente alguén máis profesional ou que teña máis anos de experiencia pois estarás tirándose dos pelos como de pique faz coa túa vida, pero bueno, basicamente así é como fago por agora, é como me sae ben. Entón, pois fixen como 2 fondos, porque realmente a idea original era que a personaxe estaba cunha expresión como sorprendida, pero logo despois o colorear e por pois o pois como que está aí co blush, digamos, pois iso dá unha sensación máis como de vergoña, pero realmente non era esa idea. A idea era que simplemente tiña esas cores digamos, nas bochechas porque pois é así, sabes? Porque hai xente que tamén ten as bochechas máis vermellas que outra xente. Entón, para digamos que contrastar isto, fixen unha versión do fondo que era así como máis escura, como de sorpresa, medo, terror, e agora pois esta é unha máis que é máis fiel o que penso eu cando estou vendo debuxos sen ter en conta a miña intención original, que é como de estou sonrosada, madre mía, que vergoña, non sei que. Entón pois iso, basicamente esa é a idea aí. Que o bo tamén desta aplicación, desta ferramenta, é que como está moi pensado para o manga, esas cousas ten moitas como, o sea, moitos como detalles deste tipo, como de por aí brillantina, rosas e non sei que. Entón pois axuda moito, porque usando isto pois como que non daría, pois quedaría simplemente en branco, esa que normalmente o que fago, ou con un fondo así moi cutre. E bueno, este é o resultado con fondo terror, con fondo romance e sen fondo. E tamén pois vou deixar como quedan sen ningún tipo, o sea, sen ningún tipo de liner, para que vexades se creedes que queda mellor con ou sen. Bueno, quitando o feito de que cando non ten liner, pois hai algunhas zonas que lles falta un pouco de cor, porque é o que ten non pensar en como queda sen liner. Entón, pois isto sería todo. Pois dadelle like, suscribidevos e comentade, pois non sei, calquera cousa realmente, pero non sei que pensades sobre o que estou a falar, se tedes algunha experiencia parecida, algún consello tamén para a xente que tamén este como desmotivada nese caso, ou pois outras cousas extra, dame igual, pero bueno, iso sí, comentade. E pois vémonos pronto. Chao, chao.